Hola, ¿qué tal? Yo soy Xandre de Dinámica Creativa y en el vídeo de hoy vas a poder disfrutar de un nuevo episodio de Café Dinámico. Café Dinámico es el podcast que hacemos desde aquí, desde el estudio, y por si no lo sabes, pues invitamos mes a mes a distintos artistas, profesionales de la industria a tener una charla conmigo aquí en el estudio para un poco pues compartir historias, enriquecer un poco a nuestra comunidad y que entre todos pues crezcamos, aprendamos y tal. Entonces, sin dilatarme más con la intro, nuestra invitada de hoy es ni más ni menos que Rus. Rus y yo nos conocemos desde hace unos pocos años, nos conocimos personalmente en el Festival Senda, que pinchamos juntos allí, y la verdad es que Rus es una artista, productora, DJ, que siempre sorprende a mí personalmente todas las veces que la vi pinchar. Es una artista que siempre me sorprende, sus sets siempre tienen como mucha riqueza rítmica de sonidos que no te esperas y a la vez contundencia, ¿no? Que es algo que yo personalmente pues valoro bastante. Pero bueno, el motivo principal de la charla en este caso es que acaba de sacar su nuevo EP que se llama Mika. Es un EP que se publica desde el sello Echo Records, que también, por si no lo sabes, en esta temporada de Café Dinámico nos visitaron en el segundo episodio Andrae Durden y Norim, dos de los cofundadores del sello y del colectivo. Así que nada, sin extenderme más con esto, animarte a que veas el podcast y vamos con ello. Marta. ¿Qué tal, Sandra? ¿Cómo estás? Moi ben, e ti? Moi ben, moi contenta de estar aquí. Que nos ves a presentar hoxe? Que nos vas a contar? Bueno, veño a presentar Mika e veño a falar de todo que sexa divagar e irnos por donde sexa que teñamos que ir. Pero sí, veño a falar sobre todo do meu último traballo, que é un EP que saquei con Echo, que saliu o 25 de marzo, hai un par de semaniñas. Nada, pois vir falar contigo é a primeira forma así de cariño que lle estou dando, sei que moi contenta de ir aquí a parlotear. Pois genial por esta parte tamén, pois prestarche espazo para que poidas un pouco falar deste novo lanzamento. Ademais, bueno, Ale e Andrea de Echo Records tamén estiveron aquí esta temporada. E bueno, teñen un proxecto super guai, hai uns cuantos discos deles por aí na miña cubeta, tal. O sea que estamos entre amigos a nivel incluso omnipresentes, ¿no? En plan tal. Pois, bueno, comentábache antes que me gustou moito o EP, o todo o son que traballaches en comparación cos teus outros traballos. Ademais, notase unha progresión distinta, ¿no? Como unha pretensión distinta coa música, máis orientado a algo máis de baile, algo un pouco máis físico, porque viñas de sacar tamén unha referencia previa orientada tamén ao mundo das artes escénicas, non? E bueno, un pouco, pois gustaríame comezar preguntándoche como foi a creación desto, o sea, como foi o decidir, pois, achegarte a este sonido, a evolución con respecto a traballos anteriores? Pois a evolución foi a necesidade de descubrir un son propio e de relacionarme ben coa produción dunha maneira máis xoguetona, máis intuitiva. A raíz de pinchar e de ter un espectro sonoro amplio, tiven como que poñer unhas certas barreiras, non? E sobre todo como buscar uns pilares sobre os que orientarme para poder construílo. Non foi un tempo longo, pero a raíz de recibir clases tamén, porque isto é así, os últimos 2 anos foi super importante descubrir a Norman Octoptic, que é un productor mexicano que é un monstro, é super lindo e ten un sonido como moi guai. El traballa todo, sobre todo con síntese, e foi descubrir, sobre todo con nativos de Ableton, porque eu sí que traballo con outros procesadores externos, pero sobre todo non utilizar presets, que tampouco estaban en Z100, o sea, no meu primeiro EP, pero sí foi máis entender que eu preciso buscar as fontes sonoras, pois eso, fonte sonora, síntese, modelado físico e influencias que teñas, por exemplo, pois un IDM 290, eso, volvo aí a que o espectro sonoro tiven que pechar un pouco para non ultrapasalo e para poder facer un foco e centrarme. Entón, ese tempo
de búsqueda foi eu aprender a traballar con síntese, diferentes tipos de síntese, saber procesar dunha maneira máis heavy sons que non son tan predecibles. A mí me mola escoitar as mesmas cousas cambiadas. Isto é algo que sempre, hasta pinchando, me pasa, non? Sempre me pasou que me gusta darlle a volta ás cousas. Entón, foi un tempo de igual ano e medio, 2 anos, de traballar pois neste proxecto que é cambiante, porque eu atopei unha identidade sonora do que sou como super contenta, porque isto é super guai, pero tamén entendo que esa identidade poda cambiar e que seguirá evolucionando, non? Pero, sí, para min esas cousas de recibir as clases, ter esa orientación, eu buscar moito, xogar moito e buscar na síntese un lugar onde poder, non sei, flipar e atopar cousas, aparte de gravar cousas propias, non? Pero, sobre todo, foi na síntese na que encontrei como algo original e algo, vamos, con un potencial infinito para descubrir. E, por exemplo, aquí sinalas varias cousas, ¿no? Como unha delas foi ter invertido moito tempo en formarte, ¿no? É dicir, en ampliar os teus coñecementos, nutrirte, enriquecerte con iso. E por outra parte, ao mellor querías decir que porque isto é algo que nos pasou a todos nalgún momento das nosas vidas, ¿no? Que sempre cando empezas a producir, empezas buscando como presets de sonidos que máis ou menos se acerquen á idea que tes ti na cabeza, pero, por exemplo, a min agora pásame, de feito, fixemos unha masterclass aquí no estudio fai unha semana aprox, ainda que isto, bueno, se publicará máis tarde, pero a masterclass que fixemos este ano foi crear un tema de 0 en 2 horas, un tema de principio a final, e todos os sons, unha das cousas que eu quería como predicar nesa clase colectiva era crealos todos de cero, sabes? É dicir, pensas nun acorde, como sona ese acorde? Sonaría así. E logo, evidentemente, nesa fase do proceso, eso vai mutando e vas aí, pois, facendo as túas virguerías. Deixaste un pouco, empezas a camillar nese proceso e a ver a donde te leva. Pero dirías que na túa última etapa creativa aprender e dominar un pouco o tema da síntesis foi como máis revelador, por así decirlo. Sí, aparte polos diferentes tipos de síntese, o sea, é un lugar aí no que atoparte e que é infinito, que te permite coñecer máis como esculpir o son e como entendelo, ou que incluso a nivel de mezcla, incluso a nivel de que lugar no espectro sonoro a nivel frecuencial ocupa. Eu son unha persona autodidacta, claro. E aprendín pinchando, o sea, a min eu son autodidacta e obsesiva, pero a miña maior obsesión ata a música foi o fútbol. Eu xoguei ata os 17, bueno, ata os 25, pero ata os 17, aparte de que son friki e, bueno, as influencias veñen por aí, non? Pero para persoas autodidactas, poder meterte na síntese e poder xogar con iso sin vir de unha cousa máis, o mellor, composta sinfónica máis tradicional, chegar a unha cousa máis abstracta, pero escoitando o son, é unha maneira de recoñecerte aí e de aprender de outra maneira. E entón, para min, como que me deu máis paz e creo que, que invito moito a xente tamén que o faga, porque é outra maneira de facer as cousas e sobre todo cando non ves unha educación musical formal, cando eres peque e te creas con eso, creo que é super interesante. É interesante que fagas eso tamén para que a xente se conecte non desde unha cousa predecible de que tes que facer de unha maneira, non? O sea, que son combinadas, que ao final pues, a música é a música e tal, pero que se podan descubrir e a través do que son as fontes sonoras, do que é un pitido, do que é ampliar unha movida e de xogar con eso. Non sei, me pareceu unha maneira de xogar, de aí un pouco o nome de Mica, porque eu fui atopando un material que fui moldeando, pois como se ibas polo monte e que eu, eso, me relacionaba moito tamén coa terra nese sentido, non? Como algo bastante simple, pero é unha analoxía que a mí me funciona, en plan, como colles unha cousa, como lle das a volta e como faz que sone, yo que sé, aí nun tema hai uns paxariños que sonan a cans ou que sonan a fantasmas, es como eso, o vas deformando, o vas procesando, igual lle metes
20 amplificadores, non sei, é como o levas a un extremo que te sona a unha cousa totalmente diferente e que dis ti, se me está indo a pinza, pero está sonando ben e está guapo. Despois a cagas moitas veces, pero hai outras veces que te sale ben, entón está guai. Totalmente. Falabas agora do nome de Mika no EP, por que o nome de Mika? Porque tiña unha cousa... Que significa para ti ou por que escolleches? Para min Mika é un material, e a síntese e este EP foi traballar con material. E xogar con el. Podía ser un material, o que sei, podría ser un cuarzo galego, pero para min era un material máis ben translúcido. Xoguei moito co ruido, metín señales de ruido desde fontes en Ableton como fontes de un vinilo ou de eco, e a través de meterlle modulación e leválo a tal, construín, por exemplo, artefactos rítmicos. Entón, con un eco, coa retroalimentación dun eco, por exemplo. Pois lle metes filtras e modulas un filtro e creas capas, creas o mellor un audio effect rack dese filtro e metes 4 cadenas diferentes, e eso te fai unha rítmica totalmente distinta. Unha lle mete unha filtras, pois os graves, outra lle metes un eco, outra metes unha reverb. Pois isto, por exemplo, non me acordo se é o que fixen, pero vamos, que este xeito de facer, aparte de tus líneas de sinte ou tus líneas de atmósferas, pois, claro, Mika vende que é un conxunto de movidas, desde ruido a síntese, a un operator, a tal, que para min me tiña máis un rollo máis translúcido. E a min o material que me levou foi como algo máis brillante, algo máis tal, que se pode romper e que, non é que sea moldeable porque se xa blando, pero se pode romper e ten varias capas. Entón, o sentín como eso, como unha analogía, como un símil a como fixen o proceso eu de facelo. Hai varias influencias que, que te teña visto pinchar, pois xa as coñece de ti, ¿no? Como son, pois, por exemplo, os breaks, un sonido dub, un sonido máis tamén como de clubbing así de construído, ¿no? Como con moitas capas, certa complexidade, densidade tamén aí tal, pero neste EP que son 3 temas combinas un montón de cousas. Como persona, como che digo, fascinada, a veces eso son a miña contra, fascinada da música rara, sabes, que de repente moitas veces me topo na situación de esto mola, porque es raro, sabes, entonces xa está, ¿no? Pero bueno, o que che quería preguntar é como consigues abarcar todas esas influencias solo en 3 temas. Guau, preguntón, gracias, porque vai ser complicado salir de aquí. Pero aquí estamos para falar, sabes? Como te decía... Repito, ao que me refiro é a que hai, chopeos de breaks, hai rollos de samples extraños, hai síntesis compleja, hai influencias de dub, hai electro, hai two-step. Que pasa aí? Como se consigue que ese collage, tío, ves así teña sentido? Bueno, eu creo que para nós, e incluíndote aí, non? Falando en plural, vimos de pinchar e con un espectro sonoro amplio. Sí, ¿no? Bastante amplio. Entón, esas son as influencias, e para min hai desinfluencias do post-punk, sobre todo do IDM, un IDM noventeiro tamén, pero hai do pop tamén. A mí me está flipando OK Lou, Danny Harley, Caroline Polachek, en plan, estou na miña época que nunca escoitei tanto pop como ahora, igual máis de adolescente, pero entón, nese espectro sonoro de sentir a música que te conecta e te emociona, eu creo que neste sentido atopei un lugar desde a funcionalidade. O sea, este é un EP para club, tamén o podes escoitar na casa. Funcionalidade en canto a música de baile. Música de baile. Claro, eu atopei na música de baile, pois, o lugar. E despois, igual, a personalidade de cousas raras, pois é porque hai moitas grabacións de campo miñas. Tipo, o primeiro tema que se chama Albor é a maior parte das percusións, que parece que son por modelado físico, pero non, son cousas, sobre todo metais,
que foi estar xogando, facendo porbo con meu pai, porque o meu pai é Leo e le gusta mucho ser el protagonista, e isto é que lle encanta, porque lle encanta que ese tema lle guste a xente, porque rollo, el se sinte como moi protagonista, colaborador, moi partícipe, por suposto, Turing, tocando un ferro, tocando unha fouce, tocando tal, e el quería darme máis, sabes? E por Qué exemplo, nese tema, que son esas percusións, que é o que se construe máis lentamente, pois meu pai, eso, sí, grabado coa miña grabadora na casa dos meus pais. con a grabadora Prica, portátil, sí, non? O sea, sí, Prica, que é o segundo, ven de Prica, o sea, Prica ven de Perica, que como lle chaman na miña aldea as ovellas novas. Cando eu era pequena, escoitei Prica, Prica, Prica pa aquí, Prica pa lá, toda a vida. Pois eso, fun con a Mara unha fin de semana a Viveiro e nos apareceron de paseo unhas ovellas e as gravei e foi de putas risas probar esa cousa no tema e resultaba que quedaba ben e a partir de aí o fixen. E dúas caras de samples, creo que non recordo que teña nada especial, pero vamos, que cada un ten, o sea, por exemplo, dúas caras sí que lembro que é máis de síntese todo, non ten tantos samples de grabacións propias, pero eu creo que eso, sobre todo para sintetizar, a funcionalidade do club de baile, claro, é o que máis me fixo eso, desde un espectro sonoro amplio, ter que deixar cousas fora e para facelos bailables. Sí, pero foi bastante intuitivo, En plan, o sea, eu non me rayei de isto non vai funcionar. El rollo, se me funciona, tamén non fago cousas porque teñan que funcionar, en plan, teño a sorte de que me sale así. Podría ser unha sorte de que me salira ambient e fora ambient, non? Pero rollo, non teño moitos conflictos de esta cousa non me sirve, teño que refacela. Porque igual noutros momentos sí, pero neste caso este EP saliu lento, pero saliu doado, en ese sentido. Porque foi moi intuitivo e moi de xogar. Con esto que estás contando, claro, tivoche que levar o sea, ao final é como un collage tamén de moitas cousas no sentido da materia prima tamén, o sea, non é o proceso non é simplemente poñerte diante de Ableton e sacar os temas, sino que hai moita cousa que foi buscada por aí, en este caso, non? Como este caso do que estás falando das ovellas aí tal, non? Ou digamos, esas grabacións de campo con teu pai e tal. Eres bastante fan de facer grabacións de campo? É algo que che mola traballar con eso, especialmente? É algo que me gusta e que me gustaría coidar máis, en verdad. Tipo, ahora mismo me gustaría ter o mellor algún micrófono acuático, cousiñas que poda para traballar con texturas e tal. Sí, a raíz das clases con Norman tamén, e de escoitar moitas referencias, descubrín que o que máis me interesa de moitas produtoras que teño como referencia son as grabacións propias, o que dá a originalidade do teu traballo, e o que vai ser moi difícil porque un webtable de Ableton, por moito que ti o traballes, o podes procesar de mil maneiras, é máis fácil que se parezca a unhas ovellas de Viveiro, sabes? Eso vai ser así. Porque non sei que persona de UK vai encontrar unhas ovellas, pero vai levar a outro lugar e vai sonar a eso, e lle vai sonar a esa persona. Lle vai dar un punto de originalidade que aparte é super divertido. Sí, claro. Porque é outra maneira de traballar coa música, é unha cousa que para min, aparte de como ti te atopes e tal, é unha cousa que te leva a eso, algo máis simple de ti mesma, que é o teu entorno. Sexa gravar aquí unha bolsa, ou sexa gravar uns pasariños que estamos escoitando agora fora, sabes? Como eso lle dá, a min me dá personalidade, sabes, a un traballo. E neste caso, por exemplo, sí que este tempo foi lento tamén pola precariedade, porque eu estou facendo música para cousas e moitas veces tiven que priorizar, que é unha merda, non? Priorizar outros traballos porque necesito facelo para cobrar ese mes, que deixar o meu proxecto propio porque non te dá directamente diñeiro, non? Neste caso, o outro EP que fixen, que non é o EP de club, o sea, é un EP de teatro, que é dunha peza que bueno, é a banda sonora, non? É a banda sonora do último home, que eu estou en escena e, bueno, basicamente é apoiar a un rapsoda, non? Unha persoa que é poeta e en escena, non? Pero neste traballo eu tamén fixe un traballo parecido,
non igual, porque está máis condicionada pola escena e polo potencial do que son as letras e a poesía, porque ese reforzo, non? Pero tamén traballei con moitas grabacións propias. E aí foi como, bueno, un traballo de que xusto este último ano e medio, foi a maneira de traballar, ese método atopeino, eso, a través de clases, a través de eu como que búsquedas fixen, pero sí, cando encontras a túa maneira de facer, plan, ainda que esta cambie, non? E para ti tamén é unha maneira de ter como ao final un son, un timbre, unha textura ou algo únicas e por así decirlo non replicables, non? O que facendo referencia ao que decías antes de usar unha ferramenta digital que todo o mundo pois pode dispoñer exactamente da mesma maneira e tal, non? Antes, cando falabas desto das artes escénicas, é algo que ti estás bastante vinculada tamén, non? Como son, por exemplo, porque ti tamén digamos, na posta en escena desa obra, ti tamén participas, o sea, facendo a banda sonora en directo. Como é esa performance, digamos, o sea, performance sonora, non? Entendo que non é performance a nivel arte escénica, pero sí a nivel sonoro, como te preparas iso, non? É dicir, levas pois unha... que tipo de, a mellor, hardware utilizas? Como se desarrolla esa música en vivo? É algo que tamén xo preguntou por curiosidade miña, porque nunca... Está guai, porque como para min é diferente, porque eu viña como moito... Claro, fixen a banda sonora de 2 pezas, non tanto. Fixen 2 pezas escénicas, non? De teatro e poesía. A primeira vez, a composición, o sea, leveina a... Bueno, isto se fai man a man, indo aos ensaios, producindo en base a vivir en escena coas actrices coa directora ou co-director, pois todo o que é levar a un texto ese material á escena, non? Como interpretalo e que función ten a música, que neste caso sí que é pouco convencional, xusto as dúas, non? Estas dúas, porque contar comigo non só a composición, senón levarme a escena e querer que eu faga parte o sea, nas dúas estou en escena, non? Se me ve que estou en escena, non estou a parte sacando, non? O que utilicei foi a Push, a Ableton Push 2 para a primeira, e a segunda vez o que fixen foi xa directamente levar un controlador MIDI moito máis simple, un de AKC. E aquí, claro, eu quería facerme o meu directo, pero nese sentido ti tes que acompañar a escena e non podes estar esperando voy a meter los hi-hats ahora, sabes? O sea, aquí a prioridade é que viva a escena, entón non tens que facer algo tan complexo. O complexo para min é a composición e a produción. É a composición, claro. Non tanto directo. O directo é, vale, si tes que estar, tes que soportar todo, tes que saberte moi ben, tes que, bueno, por exemplo, tes que reforzar a palabras ou tal, entonces eso é máis un traballo de sincronización como momento escénico. Entón vive máis por aí. O bonito é interpretarlo musicalmente, como o momento, sabes, de cada escena, cada espazo da peza, en plan, como vai evolucionando, como queres que respire, e claro, depende moito de con quen traballes, claro. Claro, e vas, decir, desarrollando, por así decirlo, como si fora un live, o sea, como si fora distintas escenas, tal, pero relacionadas, o sea, escenas de Ableton, pero relacionadas co que está sucedendo, non? A tempo real. Son escenas, ou son poemas, ou son ou podes facer transicións, ou podes mandar efectos e atmosferas ao vivo. E cal, isto pregunto por pura curiosidade, o sea, cal hai como moito marxe de improvisación ou de espontaneidade, ou é algo que máis ben o ten a persoa ou o grupo de teatro en cuestión e ti te tens que adaptar a él? Non sei se me explico. Eu tiven bastante liberdade a hora de compoñelo. Sí que penso que hai veces que nós queremos facelo de unha maneira que non ten sentido logo en escena. O sea, sí que hai un lugar a improvisación. Desde a visión de productor. Sí.
Creo que temos unhas expectativas. É que aí é onde quería leválo. Expectativas que logo non encaixan co que está vendo o espectador ou espectadora, sabes? Que hai veces que non é necesario facelo máis complexo, porque de por sí a escena é viva. Claro. Entón, tipo, o sea, sí, podes estar modulando cousas, claro, o sea, ti dentro do que faz podes darle que, o sea, nunca sona igual, sempre diferente. Sempre tes que estar desde esos lugares, pero o bo pa min, o sea, a min o que me gusta é cambiar e facer cousas distintas. Se fixese sempre teatro estaría hasta el coño. Igual estou dicindo moitas palabrotas, perdón, pero pero esa cousa de cambiar me mola. E a mí, cando entrei no teatro, que a xente se ríe, eu non estaba acostumbrada a ver a xente rir, sí, bailando, pero se soltar unha carcajada, o sea, é un espacio inédito no que o DJing ten outra cousa, a produción ten outra cousa, pero a escena, o que é as artes vivas, é unha pasada, nese sentido. Entón, podes modular cousas, pero é que hai veces que tampouco te fai falta, sabes? E depende moito do concepto da peza. De, se é algo máis experimental, se é algo máis clásico, depende moito da marxe que te dé a persoa que está dirixindo. 100%. Si eu nesta última me sentín, o sea, 100% co Último Home con Manolo e con Borsa traballando, se foi man a man, me deron unha cancha creativa de facer o que quixera, funcionou ben co texto e tal, e foi unha cosa moi bonita e moi fácil tamén, moi intuitiva, así como que viña eu dun tempo que as cousas eran máis complexas e se facían un pouco máis densas. Estas últimas cousas están saindo ben, nese sentido, ben camiñadas. Non sufridas, quero decir, sabes? Dentro dos tempos que tes e do que ocorre, sí, nese sentido estou contenta. E bueno, en canto a presentacións en vivo disto, estivestevos movendo bastante por aí. A que sitios fostes? O sea, non che quero preguntar como o mellor sitio que fostes, sino a que sitios fostes por aí? Pois mira, da última Home, que é a última que deixamos de xirar. Bueno, as últimas funcións foron en setembro. Que de feito, hola, programadoras, se vides isto, ojalá nos contratarades. Aquí é unha peza moi guai, pero é poesía. Entón, claro, a primeira que fixen, que se chama Códice K, é o roubo do Códice Calistino. Toda a xente, o sea, era un rir a carcajadas que era moi fácil de mover. Aquí, como non sabemos, como un pouco como é a electrónica, isto é electrónica e poesía, que é aínda máis de nicho. Entón, non está sendo moi fácil movela por concellos e ojalá fora mellor. Estamos facendo adaptacións, por exemplo, para levar a institutos e cousiñas máis cercanas, pero sí, o sea, xiramos por Galicia, anterior tamén. Foi guai levar a sitios que non fora coa música a eses sitios, sabes? Foi chulo. En plan, meterte en auditorios de Vilalba ou de eu que sei. Por exemplo, hai como moita cultura de artes escénicas na costa coruñesa. Chegar, incluso eso, chegar tamén a Vila García ou tal, o sea, hai lugares no que ten a súa propia cultura escénica e eu non o coñecía porque non veño dai. Claro, e tamén te enriquece poder achegarte, non? Desde esa perspectiva, porque sempre inspira, non? Acercarte a outras disciplinas e a outras... E achegar a túa música a diferentes ámbitos, non? Porque se ves máis do DJing, só te escoitan aí, non? En plan, pero... Sí, e bueno, e logo que tamén é interesante que unha persoa como a ti, que tes unha proposta que realmente, a ver, o sea, creo que nos pode pasar a moitas persoas que ao final, eu sei, pois pinchas porque é a maneira máis accesible que tes de expresarte, pero ao mellor te poderías expresar de múltiples maneiras, pero é a que máis accesible tes. Entonces, imagínome, corríxeme se me equivoco, que tamén ten que ser bonito que a xente que dunha maneira habitual, basado en que pinches, basicamente, ao mellor non se acercaría ao teu proxecto, pero desde esta outra forma é como, hostia, que guai estos ruiditos aquí, tal, ¿no? E como que te poidan descubrir grazas a iso, non? E que tes outras formas de expresión, o sea, é o que distí, o sea, son diferentes formas de expresarte, diferentes formatos, e diferentes públicos os que chegar, porque a miña familia me foi ver pinchar, moitas veces, pero se siente máis cómoda indo a un teatro. Que sorte, porque igual, o sea, non te digo depende de que sitio, sitios máis en aberto, outras propostas, pero
que a xente te coñeza por facer a banda sonora dunha curta ou dunha peli, que é o que podo estar facendo agora. Tamén che dá outro caché como máis de... como un pouco máis... a veces por desgracia, o sea, a nivel incluso institucional ou tal, sabes, como que che dá un pouco máis de peso que si eres ao mellor solo DJ ou solo productora. Sí, eu creo que ese DJ está moi desprestixiado e a música electrónica en xeral, o sea, está como moi demonizado e agora que volve a estar como xa non está moi presente, pero xa non está tan desexada para que este, o sea, vimos uns anos nos que estaba en calquer espacio dunha maneira moi natural. Eu agora non o sinto tanto que sexa así. Non se están primando máis outra vez as bandas. Bueno, estos son modas tamén, non? Vimos unha pospandemia na que todo o mundo estaba eufórico e entrou moi ben. E eu non sei, como me desenvolví moi ben aí, nesa necesidade de que había de moita programación distinta, de que hubiera electrónica. E agora, está máis diversificado, que tamén está guai. E poder explorarte ti aí, é super guai. O sea, o rollo que a xente, para certos proxectos non encaixe, para outros sí. E, bueno, está guai que, non sei, non sexa todo sinfónico e con cordas a veces, non? Xa. Ou que esas cordas igual estén moduladas. Bueno, non sei, hai moita xente que está facendo cosas moi interesantes, sí, ¿no? Claro, en audiovisual, por suposto. Pero que non este todo tan encaixado e que este máis aberto para todo, para os públicos e para os artistas e para a expresión en sí, é super sana, é super... Sí. Sí. E bueno, a ver, eu creo que en xeral, sobre todo, eu o vivo cada día, o sea, en este proxecto, sabes, en este estudio no que estamos agora, non? Que ao final, falábamoslo un pouco antes, cando chegaches e tal, do tema de hasta que punto, e bueno, eu decías ti antes tamén, de que tens que priorizar outras cousas antes que o teu propio proxecto, non? Que ao final, eu que sei, a min, por exemplo, encántame pinchar e encántame producir a miña movida, sabes? Pero por desgracia, sabes, moitas veces non terminas como de ter o tempo, sabes? Ou bueno, ao final tamén é unha cuestión monetaria moitas veces, de que se non ten retorno económico non dispós do tempo porque non ten retorno económico. Pero tamén creo que dada o abanico enorme de aplicacións que ten a música electrónica fora dunha proposta artística, sino a nivel, vamos a chamarlle, funcional, ¿no? Que, bueno, evidentemente, que ti fagas a banda sonora, non? Dunha obra de artes escénicas, evidentemente ten un componente artístico, pero ten un componente funcional tamén, ¿no? É dicir, que tamén se pode tomar como un curro, sabes? Como pode ser, por exemplo, que eu dé clases aquí ou tal, sabes? Creo que tamén nese desprestixio, non? Da figura de DJ que por desgracia sí que é certo que se vive. Falaba no outro día eu con un colega, sabes? Que cando ves as festas que se fan, que está ben que se fan, que todo ok, sabes? Pero cando ves que nunha festa pinchan na mesma noite 15 personas, é como en plan, o sea, aquí non hai nada onde rascar, sabes? A nivel profesional, ¿no? Pero creo que, bueno, que tamén pese a ese hándicap, ¿no? De ese desprestigio, porque ao final tamén hai que pensar que, a ver, coa tecnoloxía que hai hoxe, as posibilidades que hai hoxe, pinchar, é algo que a nivel, o que se entende a nivel social como pinchar, realmente nunca houbo tanta xente pinchando, sabes? E eso fai que, bueno, eu que sei, lei de oferta-demanda, tal, é un pouco que se desprestixia por unha propia razón, vamos a chamarlle como de mercado, incluso, sabes? Pero bueno, eu, baixo a miña perspectiva, creo que tamén si estamos no presente e si vemos un pouco de cara ao futuro, creo que moitas desas novas vías, como a que levaste tempo explorando, que son, por exemplo, as artes escénicas e tal, tamén se abren unhas novas vías que son como bastante interesantes, sabes? Porque eu, por exemplo, hasta que montei este estudio e empecé a dar clases e a facer, contido, tal, non sei que, pois non sei que teria sido o meu proxecto, sabes, en canto a tal, ¿no? Entonces, bueno, creo que en canto a figura
a figura DJ sí que é certo iso, pero tamén que estamos nunha época na que se poden abrir outras portas, como pode ser a docencia, como pode ser o facer música para outras aplicacións. Estás explorando algo, por exemplo, fora de as artes escénicas ou a propia música de Rus, que todos podemos escoitar, que estás explorando cousas por fora de aí? Pois ahora mismo me metí en 2 bandas. Sí. O sea, sí, así como estabas dicindo, o sea, hai unha cousa aquí por unha banda do desprestigio das DJs, que non sei, hai moitas DJs que mellor teñen formación musical, pero tamén ten ese potencial das DJs que igual é o primeiro contacto con esa forma de expresión e ten ese potencial de igual despois, non sei, te leva a produción ou mellor ves de producir e logo acabas pinchando, non sei, pero claro, é unha forma de expresión que pode haber outras. A movida da música é que precaria, entón esta cousa está aí, en plan eu veño formada de outra movida que é do movimento, do que pues, que é a miña maior formación e da que non decido currar porque a min me é moito máis pasional expresarme coa música. Claro. Entón, isto é unha decisión que podo facer polas miñas circunstancias, sabes? Non soy rica, pero eu decido pois, apostar por eso dentro de que non é un camiño moi fácil, porque ser autónoma de música non o é. Sí que en Galiza, desde o audiovisual ou diferentes formatos, é máis fácil que en outros lugares e que creo que se está facendo unha comunidade aquí creativa moi chula e que ten ese potencial de poder facelo. Pero, bueno, eso, que hai moita xente que o compaxina. Eu nestas cousas de que, claro, levo un tempo xa explorando outras historias, non? O sea, podo producir e pinchar, que estou pinchando bastante menos. Me metín... Tamén podemos facer un chamamento desde aquí a sí, bookers para que... Sí, a verdade é que veño dun tempo de non querer pinchar tanto e agora me apetece mover o EP, me apetece seguir producindo para... Non tanto por ter que sacar, sino ter material para facerme un directo e traballalo ou para pinchar os meus temas e algunhas influencias dos meus temas, pero o que máis me está interesando é traballar sobre o meu son, en xeral. Entón, aparte deso, que sí, estou a tope con pinchar máis, non pinchar muchísimo, porque sí que é unha cousa que xa non desexo tanto, pero sí que quero ter as miñas movidas e poder, sobre todo... O sea, ahora mismo sinto a necesidade de compartilo coas persoas en vivo e o físico. Xa. Ese crear comunidade e ese facerte partícipe, non? Xa. Que sinto que ahora mismo pois, non estamos tan dentro, eu non estou tan dentro e pois, me apetece recolocarme un pouco, sobre todo por ese contacto social, sabes? E esa función da música, non? Entón, estou explorando outras cousas, non? Como ahora mismo, pois acabo de facer unha curta, a miña segunda curta, a banda sonora, e agora vou facer outras 2. Que guai. Entón, estou facendo máis eso que pinchar. E, bueno, pois nestas cosas me atopo de que pois, 2 grupos me fixeron a proposta de facer parte e eu, como nunca fui unha persoa de girl ou boy band, me apetecía xogar con eso. Claro. Porque estou aprendendo a tocar o baixo, estou querendo tocar cosas en vivo, que son cousas que non fixan ata ahora, e me despertan ser unha persoa curiosa, quero facer cousas distintas, entón estou nesta fase de querer estar no estudio, pero querer estar no estudio con xente, facer máis social, porque agora, por exemplo, non estou tendo ensaios de teatro, non estou tendo funcións, estou como, pois, máis facendo música para cousas, para un programa de televisión, estas curtas, unha sintonía de un podcast, bueno, ao final traballo para clientes dende a música, non? Desde ese lugar, non? Dependendo do que entre, e a verdade é que teño a sorte de que están aparecendo cousas e son proxectos que me gustan, o sea, en xeral, claro, o sea, me sinto que teño a creatividade, o sea, como a opción de facer dende o creativo que quero, que me adapta ás cousas, pero que hai potencial aí para eu poder expresarme, que non estou metida aí nun cubículo de tes que facer X cousa. Entón, nese sentido, guai. E agora, pois, o que estou explorando eso en rock and roll. Sí, máis tocar, en plan, sí. Tal. E tocar o baixo. Sí. Tiñas tocado algún instrumento así na... Nunca. Alguna cousa de percusión, pero casi nada. Nothing. É a primeira vez. No, nunca me chamou a atención. Nunca me chamou. Ahora, pois, o baixo de pequena, así, rollo que te meteche nunhas clases de guitarra. A miña maior obsesión foi o cine, con 12 anos, e aí sí que tal, pero a música, escoitaba moita música, pero nunca fui tocar. Eso, o fútbol e o cine, para min foron primeiro. E despois o cambiei, entón agora como
a ver, claro, me apetece aprender, o sea, levo igual 4 anos con unha cousa e outra de estar en clases e tal, non? Pero tamén me apetece eso, dende o meu rollo, de que sonen diferentes as cousas. Me apetece Claro. xogar co baixo para metelo en Ableton, para facer cousas, como fonte de ruido. Entón, eso é, claro, aí hai unhas posibilidades super guais, non? Entón, eu creo que relacionarse ben coa música é probar cousas novas, sabes? E decir, onde, mira, isto, pues, non sei. Sí, e logo que, a ver, cando que tamén está guai, de feito eu a grandísima maioría de veces cando me enfrento a ese proceso me enfrento eu só, pero tamén a veces apetece como compartilo con peña, o proceso creativo, non? Ao final, as persoas que producimos música, estás ti diante dun ordenador, tal... Ti contigo. Ti contigo, sabes? E bueno, ao final, pois tamén ese formato a mellor como máis colectivo, máis de compartir, ensayar, tal, non sei que, pois tamén... Sí, ou dar clases, no teu caso, tamén. Sí, ou non? dar clases, tal, sí, totalmente. É algo que tamén che dá así como un pequeno punch aí, ¿no? Sí, poñer a cabeza en estilos distintos. Estes dos grupos, un é de pop e outro é de, en principio, música balcánica. Balcánica ou da zona, non? O sea, non ten nada que ver. Nada que ver. E está guai, o sea, eu fago, sobre todo no de música balcánica, facemos produción, que é levado pois ao drum and bass ou tal, e isto sairá o ano que ven, seguramente, vai ser un proceso longo, porque cada tema é complexo, traballar con acordeón é complexo, e poder adaptarme eu e facer algo chulo, pois con un material distinto que nunca explorei. Claro. Que ten moitos armónicos, que non lle podes meter demasiados pedais porque sona a grillo, pero que é moi bonito ao mesmo tempo, entón, bueno, sí, é traballar tamén en escena, non? En escenario. Xa. Entón, está sendo o sea, sí, sinto que sigo aprendendo e que teño esa fame, sabes? Sempre teño esa fame de seguir explorando e que, bueno, pues, eu creo que a maneira sana, non? Ata certo punto de poder vivir de isto. Da maneira que sexa, non? Sí, a ver, ao final explorar todas as vías que poidas dentro do teu espectro, sabes? Tampouco, a veces, sabes, intentar ter un equilibrio, sabes? Aquí estou falando desde a miña perspectiva, pero intentar ter un equilibrio entre aprender cousas novas e facer realmente o que ti queres ou tal, non? Ou ter ese balance de entre, bueno, pois vou a facer isto, pero porque me permite isto e un pouco facer ese balance. A veces o motivo da compensatoria, a gran maioría das veces suele ser económico, pero outras veces tamén é por realización persoal, sabes? Porque ao final, pois todo eso é o que nos mantén así un pouco vivos. Grata sorpresa esa, de que estás metida aí en dúas bandas, Non me esperaba eso, non me esperaba. Eu tampouco, é que non fui buscado e as dúas, o sea, me chegaron as dúas propostas e hai veces que estou un pouco mal da cabeza e digo que sí, as dúas, e ben, o sea, ao final é moita carga de traballo, porque, bueno, pues, a xente non se dedica á música a maior parte, non? Entón, son hobbies e se fan en fin de semana, e ti, pues faz como podes traballar entre semana e tamén pois seguir de ensaio a Santiago ou a Lugo ou onde teñas que ir, non? Que guai. Pero sí, está guai cambiar un pouco os marcos e aprender coas demais, non aprender tanto ti contigo, que está ben, pero complementalas está guai. Sí, bueno, hai cousas que non lle gustan xente e tamén decir, bueno, ti tes a túa movida que non é igual os desexos de outras persoas, tamén pasas por frustracións, porque ao final, non sei se te pasa a ti cos alumnas, pero igual hai cousas que a ti te gustan de son, pero non les gustan a outras, e como... Sí, claro. Entón, tamén poder compartilo é, bueno, pois é unha aventura que tes aí outro input, sabes, de manexo. Sí. A ver, eu, por exemplo, considérome que son unha persona empática, sabes? E eso axúdame a cando a mellor, pois eu que sei, unha alumna ou un alumno ten unha proposta que non é cercana á miña, a entender por que, sabes, quere achegarse a eso. E bueno, e creo que teño, pois eu que sei, unha certa, vamos a chamarlle como, pois eu que sei, pois por ter escuitado moita música na miña vida ou tal, pois cousas que a mellor non practico de forma habitual ou non tal, saber entendelas e a un nivel máis ou menos, sabes,
poder acercarme a esa persona desde esa perspectiva. Non sei se me acabo de explicar. O respeto e a amabilidade para non sentenciar, non? No, O sea, pero non pechalo a un son e estar aberto a escoitar esa sí, propia pero proposta. sí, ao que me refiro máis é a poder entender o que esa persona quere facer e digo que, inda que eu non o teña desarrollado pola miña propia vía, ao mellor, de unha forma, digamos, moi profunda, ¿no? Esa habilidade ou ese coñecemento, pero sí que máis ou menos, sabes, entender eso e tal. É unha das cousas que, por exemplo, a mí me mola moito de dar clase. Por exemplo, para mí moitas veces é unha maneira de descubrir música nova. Cando eu montei este estudio, bueno, dixen moitas veces isto, creo que nunca neste espacio virtual, pero equivoqueime plenamente no tipo de persona, sabes? No que, eu que sei, pois, no que a nivel marketing sería como o teu cliente ideal, o teu alumno que dices, como te imaginas antes de montar isto, o teu alumno. Pois, eu, por exemplo, imaginábame un perfil de persona, pois, por exemplo, creo, mayoritariamente me imaginaba masculino, mayoritariamente DJ, porque é máis fácil aprender a pinchar que aprender a producir, e mo imaginaba tamén como, pois, con uns gustos de corriente como moi mainstream, sabes? Como moi de, pois eu que sei, pois quero aprender a pinchar para pinchar en na discoteca que teño máis cerca, sabes? Da forma, vamos a decirlo de alguma maneira, como máis accesible, máis rápida, ¿no? Tal. E alucinando. Porque a peña, o sea, a peña que pasa por aquí, o sea, ten uns gustos e unha movida na intimidade, sabes? Que ao mellor co seu grupo habitual de colegas, pois o típico, non? É dicir, a ti che gusta o rock, a mí me gusta o hip hop, entonces nos vamos a xuntar en un bar de reggaetón, sabes? Porque tamén temos outros amigos aos que non lle mola nada a música, entonces nos juntamos en un sitio donde confluye lo comercial. Pero, sin embargo, na intimidade, sabes? A peña ten uns gustos que hai de todo, sabes? Pero refírome que eu mayoritariamente me esperaba eso e podoche decir que a minoría, sabes? O sea, a maioría da peña desarrolla unhas cousas que é como, hostia, sabes? Ok, sabes, que es facer isto e como, wow, sabes? E eso, a min, por exemplo, esa, digamos, que non deixa de ser unha parte de socialización, sabes? Ao final, pois, estás con outra xente, compartindo outras cousas, inda que sexa dándolle clase e tal, pero ver as inquedanzas da peña, a min tamén me dá como un input, sabes? Descubro música, pois, ao mellor a que eu non chegaría ou non tal, ou incluso maneiras ou cousas, referencias que che traen que non coñeces de nada, ou que a mellor si as vesas hubieras ignorado ou o que sea. E bueno, creo que compartir as cousas é algo guai. Ao final, creo que na era que, digamos, vivimos agora, moitas das cousas que chegaron para conectarnos, sabes, que nos prometeron aí como, pues, a mensajería instantánea, as redes sociales, tal, non sei que, non llevo toda a culpa en concreto a este tipo de tecnoloxías, pero vivimos nun mundo no que estar conectado é cada vez máis sinxelo, tal, non sei que, e a menudo as persoas, digo xo porque non vou a falar no teu nome, pero é algo xeral que falo con todo o mundo que temos como inquietudes e que non vivimos ao mellor en cidades onde sí que pode haber unha pequena comunidade de 50, 30 personas, sabes? Sino que é algo que te sintes moitas veces con moita, o sea, o sentimento de soidade está moi moi presente. E bueno, non sei, é algo que hoxe en día, pois, por exemplo, deste espazo, hai unha pequena parte, sabes, que eu disfruto desde esa vía, sabes? Desde o poder, pois, compartilo con outra xente, tal, e creo que é algo guai. Por eso me imagino que o tema este de, sabes, ter a iniciativa de meterte nunha banda, de tocar ao mellor estilos que
que poden ser comuns ou ter raíces en común con cousas que ti pinches ou que teñan que ver co teu rollo, pero que ao mellor, pois, se non fora por ese input non te atreverías, Sí, non? e salir da burbulla tamén, non? Sí. Que me parece sano, e como igual me conecta máis con cousas que escoito que con cousas que podría pinchar. Exactamente o que distidas Sí. da xente que che ven, non? E hai unha cousa aí tamén que eu te escoito, como eu creo que cambiou a nosa forma de relacionarnos, porque igual falo por min, eu antes compartía máis música coa xente coa que pinchaba porque estábamos nese boom de que todas pinchábamos e que compartíamos e facíamos B2Bs e tal. Agora, para min, eso non está tanto e busquei a maneira de compartir a música desde outro espazo que igual é tamén contigo coa escola, non? Non sei se hai unha cousa tamén, non vou entrar aí en edaísmos, pero hai unha cousa tamén de que igual hai xente que vai deixando a música e que non se interesa tanto por non sei. Por idade, dis, ou Sí, por tal. idade, que Bueno, a ver, por idade e por momentos nos que, pois eso, vivimos un boom do DJing que agora xa non está e agora é o boom das bandas outra vez e boom da escoita. Creo que estamos nun momento super individualista a nivel de consumo e a nivel das redes sociais e tal, e que esa parte fai que todo o mundo teña unhas escoitas super seguramente increíbles en sus listas de Spotify, pero non fai que as comparta con outras persoas en espazos. xa. Nin en espazos, nin en bares, nin en tal, nin tocando, nin tal, entón pois me parece guai esa forma de buscalo, non? Sí, eu tamén creo que estamos nun momento cando falábamos antes da nosa propia exploración, de decir pois de que ti, por exemplo, consideres desa fame da que falabas, de que necesitas máis, entonces te metes en artes escénicas, entonces te metes unha banda, tal non sei que. Creo que iso eso o trasladas desde unha perspectiva túa personal e única, ¿no? De, como un polo de atracción, ¿no? Como eu necesito máis, entonces vou descubrindo por aquí, por aquí, por aquí. Pero, por exemplo, creo que a nivel, vamos a chamarlle sociedade, ou a nivel escena, máis ben que sociedade, creo que tamén abrir espazos novos, que non se san só sair de noite, sabes? Que tamén impliquen, pois, non vou a decir formación porque eu teña un estudio, vale? Non o vou a decir desde unha perspectiva así de tal. Pero sí que é certo que bueno, achegar certas cousas, certas píldoras desde outra perspectiva que non sexa a partir da 1:30 da mañán, sabes? Creo que tamén é positivo, sabes? Porque esos espazos, si te paras a pensalo, o sea, non existían, sabes? E creo que tamén nese rollo, por exemplo, que falas do que estou completamente de acordo contigo, pois da idade, de xente que o vai deixando, tal, non sei que, creo que tamén ten que ver co rollo de salir de noite, sabes, de unha relación como De consumo. Sí, de sair de festa, sabes? De sair de festa, de beber alcohol, tal, o que sexa. Entonces eu creo que ao final, desde unha perspectiva, creo que se están empezando a xerar outros espazos distintos para que a xente pouco a pouco teña acceso ao mesmo, pero desde outra vía. E creo que tamén, si nos paramos a analizalo a nivel industria, véase industria, o sea, traballo, economía, tal, non sei que, creo que tamén todo relacionado coa música electrónica, en canto desde unha perspectiva laboral, desde unha perspectiva económica, debería de encamiñarse a sustentarse co propio traballo musical e non coa venta de bebidas. É algo que eu levo predicando desde este espacio moito tempo, porque creo que é a visión correcta, sabes? Un día lembrome nunhas charlas do WOS falando con Muesli ali ao acabar, que decía en plan que, por exemplo, joder, bueno, que isto pode ser así en parte porque hai estas cousas tamén se subvencionan por outras vías e tal, pero decía, tú vas a la ópera y en la ópera si te tomas una manzanilla te la tomas porque quieres, pero la ópera se paga con las entradas. Pues esto debería de ser o mismo, ¿sabes? Y si ti te queres beber 3 birras y 3 copas, guai, pero si te queres beber un auga, ten que poder ser... E ti pensas que é só coa electrónica? Porque eu penso que coa música No, pasa con todo, pero a electrónica é o que nos atañe. Claro, o teatro. E rollo, aí vas e non pensas, me tengo que emborrachar para ver esta obra. No, pero sabes que pasa? É diferente que para o baile igual está máis concebido desde
para desinhibirme nun espacio social teño que beber. Claro. Pode ser. Sí. Entonces, bueno, a ver, falo da electrónica porque é o que nos atañe un pouco, vale? O sea, de feito, eu, o sea, o mundo do rock, tal, é algo do que non vou a falar porque é algo do que son completamente alleos, sabes? Tampouco. Entonces non podo opinar sobre iso. Pero creo que un pouco esa apertura desos novos, sabes, desos novos espazos, da forma que sexa, desvinculados de puro ocio nocturno, tal, non sei que, creo que as persoas que consigamos facer como un camiño sostible desde outras vías, eso non quita que non o poidas combinar, que non poidas facer unha xornada de ocio, porque a todos nos mola pegarnos la fiesta, el baile, tal, e lo que sea, pero ao que me refiro é que non sexa 99% iso, sabes, e 1% do outro, sino que esos porcentaxes poidan estar pois un pelín máis equilibrados, por así decirlo. Eu penso, sabes? Que precisamos máis espazos, porque os está vendo, pero non está integrados na nosa mensualidade, imagínate. Non é que mensualmente vayas a un espacio porque haxa esta proposta. Eu da última experiencia que tiven así, aparte de, por exemplo, en Acéfala, porque eu vivo na Coruña e é un espacio no que facilmente se pode desligar do ocio nocturno, senón que hai unha comunidade cultural no que hai diferentes propostas e ali se disfrutan cousas bastante chulas, non? Pero, por exemplo, o colectivo Pupa, que foi a raíz de facer unha curta na que eu fixen a música, fixeron un colectivo que é de persoas queer e non binarias e trans en Galiza, fixeron unha colaboración co Centro Xove da Almáciga en Santiago e fixeron un evento con charlas e con concertos e eu acabei pinchando no que non había ni unha cerveza e a xente estaba disfrutando igual e como cambian as dinámicas e te tes que acostumbrar porque é así pero houve moitísima, o sea, veu moitísima xente e ojalá houbera máis cousas así, que os propios concellos incluso que houbera pois axentes intermedios que medien coa xente que está programando desde festas ou, bueno, calquera actividade cultural, non? Que esas mediación pois exista e este máis presente e sexa máis fácil, non? Porque ao final das unha proposta ao público gratuita, porque isto era gratuito, as artistas cobramos e podemos vivir deso tamén e podemos facer unha proposta fora de X fórmula de baile ás 3 da mañá, que se fai moi interesante. Entón, sí que esa complementación con espacios que non sexan de ocio nocturno é necesaria para que haxa outras cousas e que haxa máis habitualmente. Sí, totalmente de acordo. Eu isto tamén, por exemplo, aquí me pasa, nos pasa ás persoas que orbitamos así alrededor deste estudio, que, por exemplo, cada 2 meses fago, bueno, chamolle radiodinámica, que son sesións de DJ en directo e que as gravamos para emitir en diferido en YouTube. E a peña ven aquí, pincha, baila tecno, sabes, a 6 da tarde, un sábado, e sin ningún tipo de, sabes, porque che mola a música. E creo que dar esos pequenos pasos e facer unha proposta de valor, sabes, como alonsada de eso, está guai. E creo que alberga, pois, un pouco esa... dá pé a unha sostenibilidade a futuro que non este como tan amenazada por pois movida a hostelería, vamos a chamarle, sabes? Pois por ir concluindo coa charla, Marta, que estou super agradecido de que estés aquí, que vamos a poder saber de tanto, eu que sei, pois de presentacións que vayas a facer co EP, algunha cousa que nova que estés preparando ou tal, que cousas vamos a poder ver de ti ou escoitar próximamente? Pois a miña idea é mover este EP un pouco, a través de algún set, teño un set aí pendente con un colectivo de Sevilla que se chama Blex and Moan e me gustaría facer un set ao redor da miña produción, sexa remixes de artistas, sexa este EP que acabo de sacar, sexa alguma cosa para teatro, sexa influencias random. Pois teño un programa pendente tamén en Radio Relativa con The Mark, de Telonius, da ECO, que forma parte de ECO, no que tamén pois queremos falar de influencias do EP e seguramente saian cousas como
bueno, non sei, pop, IDM e cosas bastante diversas. E despois a idea é presentalo en diferentes espazos e pinchar un pouco que fai parte. Entón, nesas vamos e nesas, bueno, ahora mesmo me atopo querendo moito porque a raíz de sacalo EP esta cousa de que tengan máis ganas de seguir facendo música compartindo coa xente, non? Entón, aí vou pois, a intentar facer unha proposta máis longa para poder traballar nun primeiro directo. E nada, quería che dar moitas as gracias por convidarme, que xa é unha cousa que xa hai tempo que quería vir. Sí. Eu tamén, xa o falamos fai creo moito, que desde setembro, así, que me parece un momento super guai, porque poder tamén presentar algo. E dende aquí tamén lle quero dar moitas gracias a Eco pola curadoría, pola paciencia durante ano e medio de estar esperando por min, por darme o número 10 do EP, non? Número redondo. Porque sin o seu cariño e sin, o sea, é a hostia poder tratar con xente, sabes, sacar con xente que te dá a liberdade, a escoita e o espazo sin condicionarte e que te acompañe, o sea, non podría ter sido como foi Mica sin que elas o fixeran comigo, o sea que, bueno, a Norman pola mezcla, a Paula polo máster, o traballazo que fixeron, porque isto, claro, isto non só meu, aquí hai un traballazo de moita xente detrás que hai que dicir, non? En plan, pois o traballo do son, o traballo de Facu que fixo a curadoría da portada con impresión 3D, que foi unha chulada, o sea, como que todo saliu así, as rapazas da ría de Sara e de Candela que me fixeron a foto e o estilismo para as fotos. Entón, isto é máis que a min e doulles grazas a elas todas tamén por acompañarme e facelo posible. Pois Saraut, Eco Records, Sarau Rus, todo o mundo que si chegaches hasta aquí hasta o final tes que irte a escoitar Mica Bandcamp e a compralo, a sustentar aquí a esta peña. Marta, gracias por vir. Gracias a ti, Vémonos prontillo. Chao, gracias.